estas fundas plásticas, as míticas de archivadores. E acordei-me de que fai tempo fixen uns vídeos destes e dixen, pois mira, imos facer un de cousas do escritorio, que sei que hai moita xente que lle gusta as cousas de papelería e demais. Entón imos deixar isto por aquí. Bueno, teño aquí unha cousa que non sei moi ben como sonará, pero que a mí me gusta en xeral como soa, que son os ratos. Bueno, estes son bastante suaves. Sona distinto o lado dereito que o esquerdo. Eu creo que sí.
descubrí en AliExpress